Para a industria cosmética, para a alimentación animal e, por suposto, como experiencia culinaria. As algas cada vez van gañando máis peso na economía como un recurso proveitoso en múltiples sectores. No Instituto de Formación en Agricultura, na Illa de Arousa, organizaron a xornada na que se analizou o presente, pero sobre todo a perspectiva de futuro deste produto. Un futuro que atopa na cociña un dos seus grandes portentos. A versatilidade das algas ou a súa facilidade de transformación están a xerar un gran interese no sector. O cociñeiro meco Javier Olleros foi un dos expertos na materia que se achegou ata a illa. Eu creo que solo descubrimos, e faloche dende a cociña, o 20% da súa potencialidade. Entón, eu creo que ainda queda moito por coñecer, por aprender e, sobre todo, por darlle utilidade. Sei que moitos consumidores seguen considerando as algas como un produto exótico a consumir en ocasións especiais. Interésame moito tamén que se introduzan na dieta habitual das casas, non? É interesante, non que sexa algo que se reduza aos consumos nos restaurantes, non? Por eso é importante acercar as algas a xente, non? Deshidratadas en po como potenciador de sabor en ensalada ou como sustitutivo das verduras. A versatilidade das algas se evidencias entre os fogóns e para demostralo un chef do Carlos Oroza de Pontevedra preparou no Igafa unha lasaña con algas. Elaborouna cun papel alimenticio a base deste produto. A utilidade nun principio era ter un papel onde puidéramos imprimir, escribir, moldear, facer papiroflexia, a vez que se pudera comer, non? Entonces o importante de facer o papel é que o que se fai é que se rompen as fibras entrelázanse, entonces tes unha lámina moi parecida ao que pode ser a nori do sushi, pero que en canto entra en contacto coa humedad ou traballas con un ámbito tal, non se rompe, porque ten tantas fibras entrelazadas, entonces ten consistencia. Na xornada tamén tomou parte a Confraría de Pescadores da Illa de Arousa, que con 14 embarcacións é o concello da zona onde máis explota este recurso.